Bos días. Tocoume a min presentar este encontro co autor. Acabo de enterarme hoxe, agora foi un momentiño que tiña que facer eu a presentación, e simplemente agradecer a todos que esteades aquí. E como estamos, ocurre que Rianxo está reivindicando un centro social, pois a xente que este aquí tamén, por ese motivo, reconocerlle a súa presencia no acto. Eu, como teño bastantes dificultades para falar en público, o que teño que decir do libro, teño que leelo. Non me fío nada da miña memoria e tampouco me fío nada da miña capacidade de oratoria. Entón, o que teño que decir do libro, empezo así. Resulta para min difícil falar deste libro de forma obxectiva, tratándose dun rianxeiro como a min e sabendo que os desta vila somos moi críticos cos de dentro. Ademais, o rueiro no que se moven as páxinas do libro é o mesmo no que estamos, Rianxo. O que dificulta a mirada, porque coñecendo tanto o pobo e a xente, tendes a utilizar imaxes predeterminadas e en lugar de deixar que a escrita forme en ti as súas propias miradas. Por outra banda, o autor é meu irmán. Con todo, eu vou a intentalo. A día de hoxe leín o libro 3 veces. A primeira, antes de publicar. Naquel momento, a miña cabeza buscaba defectos no continente, entendendo que o contido, a historia en sí mesma, tiña o trazo firme do seu autor e, polo tanto, era algo no que non debía entrar. Apareceron defectos máis nos meus oídos que na miña cabeza. Certas repeticións que o protagonista insistía, dixo Xan, que eu valoraba de forma negativa. E tamén un problema de espacio temporal. O libro desenvolvese prácticamente nun mes e a min parecíame que en aquel momento que non era tempo suficiente para que este forasteiro que é o protagonista, Alberte, se impregnase da fala de un rianxeiro e absorberse as súas propias palabras, como fai Alberte no libro. A miña cabeza fixábase na escuma do mar, bótame deste mar fora, e non era quen de mergullarse nel. Atopei un personaxe moralmente irreprochable, segundo o narrador, que no primeiro capítulo resultou aos meus principios moi reprochable. Cando leo, dormín a bebedela, tomou moitas copas, o corpo pideille coñá, 1, 2, 3, un Torres 10, 2 gin tonics de penalti, un cagallón de 3 pares de collóns, o que xerou en min unha certa antipatía ou predisposición negativa hacia Alberte. Naquela lectura pensaba en detalles como que no outubro do libro anoitecía en Rianxo ás 7 da tarde. Ou como atopar sentido a que unhas persoas que se fan amigas se traten de vostede durante todo o texto, case, incapaces os rianxeiros de atuarse como un forasteiro. É dicir, quedeime no continente. Gañou moito a lectura en canto tiven o libro na man. Primeiro coa portada. O peirao de 7 fogas, unha parella de costas, un afogado, introdúcenme nunha atmósfera nova, o fondo da escrita. O peso do libro e tamén o tamaño e o tipo de letra predispoñen e favorecen o reencontro, no meu caso, coa narración. Seguían as repeticións no texto, pero xa non eran o meu problema, polo que descubrín unha escrita fluida e cómoda. E puiden ver máis alá da historia, escrita en pasado, e situarme no ano 1992. Os protagonistas acadan unha intensidade e unha vitalidade que eu non coñecía en personaxes tan intimistas que levan 40 anos vivindo para dentro. Bótame deste mar fora, pensei de novo,
e gocei da lectura páxina a páxina. Aquí apareceron varias preguntas. Por poñer un exemplo, eu pregunteime por que en varios parágrafos do texto aparece o punto en seguido cando eu entendo que tiña que haber unha coma. Na páxina 181 podemos ler: Alberti fixouse na cociña, como no seu piso nada recordaba o Nadal. Era tal cual a punta de Fincheira. Lareira, forno e cambota de madeira, punto. Cheminea, punto. Un escano, punto. Unha mesa pequena, punto. 4 cadeiras, punto. Armario con alzadeiro, punto. Artesa, punto. Caldeiras, punto. 3 pés, punto. E notei como gana en intensidade a mirada do lector a esa cociña en concreto. Entendín, agora sí, a rotundidade de cada palabra. Non tería a mesma imaxe da cociña de utilizar o autor a coma. Cando souben que iba a estar nesta mesa, sentín a necesidade de volver a lelo. E agora puden ver máis alá da envoltura que eu mesma aportaba ao texto. É dicir, o mes perjuicio de rianxeira, de muller, de xénero, e ler a historia dentro das páxinas do libro. Así entendín que un mes é tempo de abondo para impregnarse dos fluidos dun rianxeiro cando eres unha barca a deriva, bótame deste mar fora, ou dito de outra maneira, cando eres un ente solitario e falto de arraigos e atopas un terreo firme no que agarrarte. A capacidade de absorción depende da situación da que partas e ben podera ser un día se a historia necesitase contarse nun período de 24 horas. Aí está a maxia deste texto, que fai posible o impensable. O non poñerlle corchetes ás palabras, o non limitarme desde min mesma, descubrín as forzas brutais que moven a historia, tanto por parte de Alberti como por parte de Helena, dúas persoas excepcionais no sentido do dicionario, non quero eu porlle etiquetas, persoas que se afastan do habitual por non ser frecuentes. Cada un a súa maneira valeira na búsqueda do outro o seu propio mar interior. Bótame deste mar fora, e aí a lectora que son eu, que podede ser cada un de vosotros ou de vosotras, atopa o gusto pola historia. Como estamos facendo a presentación dun libro e non é lóxico desvelar o contido, remato en dicir que é, para min, unha boa historia co final que merece unha boa historia. Inesperada e, sin embargo, moi acaído. Despois de pensalo bastante, non imagino mellor historia. Necesito isto. Sí. Bo día. Antes de contestarlle a miña irmán, quixera facer algo que non é moi habitual en min, que os agradecementos e poñerme un pouco en plan protocolario. Hoxe é o día do lector, en principio un encontro co autor, e creo que dei un pouco a batuta a Ana para que dirixira despois un pouco a operación. E quería facer simplemente algúns agradecementos antes de facerlle unha pequena referencia a miña irmán. Primeiro, agradecemento, que me perdone o alcalde que rompa o protocolo ao público, porque creo que é máis importante por estar aquí. Non vou a supoñer que tendes unha vida moi aburrida para estar aquí a estas horas, vou a supoñer que facedes por un cariño masoquista, pero ao fin e ao cabo un cariño. Agradecerlle tamén a plataforma e solidarizarme ca plataforma que está loitando polo centro de día en Rianxo, unha reivindicación completamente xusta. Creo que ademais lle dá un ambiente polémico e reivindicativo que coincide en moito co que é o espírito da novela, non o espírito, digamos, superficial, pero sí o espírito profundo. Agradecerlle tamén a Adolfo Muiños, non lle vou agradecer que este aquí hoxe, vou agradecer
porque non yo agradecín no seu momento, porque a min pásanseme estas cousas protocolarias, cando hai 2 anos, o 25 de xullo, un día moi especial para un nacionalista, para un alcalde ademais nacionalista, o 25 de xullo, ás 12, aquí mesmo, estivo aí 2 anos presentando o meu libro sobre Faustino Rei Romero. Agradecerlle tamén a miña irmán, por suposto, os agradecementos á familia normalmente son escasos. Eu creo que é un dos problemas que teñen as familias, que non hai prácticamente grazas, a miña irmán especialmente. Vou facer aquí unha especie de confesión, no sentido de que, bueno, eu recordo a infancia, por exemplo, a nosa infancia na que cando rematábamos de comer, mi irmán e mi nai se quedaban a fregar, a limpar a mesa e a facer todo ese tipo de labores, e eu, por exemplo, dedicábame a ver a televisión. A pesar diso e a pesar de todas esas cousas, aceptou moi gustosamente estar aquí. Fixo 3 lecturas da novela. Eu supoño que non serían 3 lecturas para buscarlle algo bo que poder decir aquí. Espero que foran 3 lecturas, e estou convencido ademais, porque era unha persona seria, concienciuda, e que lle gusta facer as cousas con seriedade e con rigor, e agradezolle moi profundamente esta aportación, que ademais, como debe ser, con críticas positivas e negativas, e que me pareceu moi apropiada e moi acorde. Non vou a poder contestarlle a todas, evidentemente, porque senón xa falaría eu todo, pero despois farei unha pequena mención. E por último, para min é un orgullo imenso estar aquí acompañado de que non se sinta ninguén ofendido nin agraviado, de Ana Rivas. Para min Ana Rivas é unha muller moi especial. Non debería decir isto, pero vou decirlo. Eu creo que, e o digo con toda sinceridade, sin ningún tipo de hipérbole, eu creo que ademais sería unha reivindicación do papel do profesor. Eu creo que Ana Rivas merece ser declarada filla predilecta de Rianxo. Xa sei... Por unha vez en la vida, perdona, me quedo sin palabras. Xa sei que técnicamente non pode ser filla predilecta, que teria que ser filla adoptiva, se non me equivoco, pero que cambien o reglamento. Ana Rivas non pode ser filla adoptiva, o regulamento cámbiase dunha forma moi fácil. Un fillo predilecto é aquele que é nacido en Rianxo. Compoñer nacido e renacido, Ana entra perfectamente porque naceu en Padrón, traballa en Rianxo e non quere traballar en Padrón. Por tanto, renaceu de alguna forma en Rianxo, filla predilecta sen ningún tipo de dúbida. Como este tipo de afirmacións, a min gustame xustificalas, é moi fácil e comprenderedesme con moitísima facilidade. Ana Rivas é profesora, Ana Rivas é profesora de grego, Ana Rivas é profesora de latín, Ana Rivas é profesora de cultura clásica, Ana Rivas é coordinadora da biblioteca, e todas as generacións que eu coñezo durante 25 anos, familiares e non familiares, de alumnos, bons, malos, de todos os tipos, falan maravillas e falan con paixón dela. Non podía evitar, independentemente da novela, de decirlo aquí, porque compartimos moitas cousas, máis das que sabe Eva, incluso, e era absolutamente necesario, nada malo, nada malo. No, ya se lo dije yo. ¿Qué? Ya. Bueno. Gracias. Paso entonces tal. E simplemente quería, comentarlle a Marina e un pouco en xeral, porque foi algo que non dixen na presentación, na primeira presentación. E a min gustame, por exemplo, que agora estén aquí Ana e Marina, e gustame, e eu tiña moito medo cando escribín esta novela, tiña moitísimo medo sobre a visión das mulleres, xa non só por razóns comerciais, non? Porque basicamente as lectoras femeninas son mayoritarias en todas partes, e en Galicia todavía máis. Pero tiña moitísimos problemas, porque a miña idea inicial é unha historia de amor entre un intelectual catedrático que chega da Coruña e unha muller de Rianxo con fortes raíces costureira, pero con fortes raíces mariñeiras. E cando digo fortes raíces mariñeiras non me refiro únicamente á familia, sino na relación persoal co mar. Entón tiñan moitísimas dúbidas sobre como podían interpretar a muller, porque eu busco nesta relación, intentaba facer unha inversión dos roles. É dicir, o que intento é
ese amor romántico que agora, por certo, os rapaces están de alguna forma volvendo a reproducir, no que o home é o protector, o que dá seguridade, e a muller, digamos, é que dá esa parte emocional, esa parte reproductora. Eu intentei modificar eses roles. Entón, o que intentaba por todos os medios era que Alberto de alguna forma fora o débil e que ela fose de alguna forma a persona forte. Que implicaba isto? Que era o temor que tiña eu, que o narrador tiña que tomar unha decisión. É dicir, o narrador, cando conta a historia, este narrador sabe todo, absolutamente todo, sobre a vida de Alberto. Métese incluso, é unha novela moi psicolóxica, métese no trasfondo da mente de Alberto, neso que eu chamo a súa vida secreta, pero, porén, en ningún caso entra na psicoloxía de Helena. De Helena só sabemos aquilo que ela fai ou aquilo que ela di. En un momento sabemos o que pensa. E todo o que sabemos sobre ela é a través do que fai ou a través do que Alberto supón que está pensando. Aquí podía haber o lector femenino, polo menos desde o meu punto de vista, era un dos problemas que tiña, podía percibir, digamos, como unha asimetría ou unha descompensación, eso que en términos se pode chamar unha tendencia machista do autor. Creo que quede claro que é absolutamente todo o contrario, é dicir, precisamente esa inversión dos roles é unha inversión que intenta evitar o machismo, e a prova máis evidente, que a algúns tamén lle pode sorprender de alguna forma, é que unha prova diso é que Alberto, a pesar de ser un intelectual, a pesar de ser un intelectual de esquerdas, desenvolve roles claramente machistas, non? E é unha crítica tamén, evidentemente, a ese mundo intelectual. E en segundo lugar, tamén quería dicir sobre eso, sobre o personaxe de Helena. Se vos fixades, os que lechedes a novela, o narrador céntrase completamente no personaxe masculino, pero quen dirixe, ou polo menos esa foi a miña intención, despois se queredes comentar se é así ou non, quen dirixe realmente a trama é Helena. Helena é a protagonista real, absoluta do relato, vista a través dos ollos de Alberto. Era simplemente o que quería decir. Agora. En primeiro lugar, agradecer a Xosé todas as súas palabras. Evidentemente son froito da nosa amizade que ven de fai moitos anos, estudiamos xuntos en Padrón. Algunhas cousas que dixo son certas, é dicir, sí que son profesora daqui, pero cando un quere tanto esta terra como eu, eso é porque a xente de aquí tamén me quere a min. Eu sempre me sentín aquí moi querida, en todos os sensos. Entón, penso xubilarme aquí, xa vos lo digo, por si tendes pensado ter fillos ou o que sea, eu lles darei clase de latín. Entón, en primeiro lugar, agradecerlle de corazón as palabras tan fermosas e tan cariñosas de Xosé. En segundo lugar, darlle as gracias a todos, pero especialmente a un grupo que eu lle chamo Scripta Manen, que significa en latín o escrito permanece, que son 4 persoas daqui de Rianxo que non teñen nada que ver co instituto e que se dedican a escribir. Eu abrín esa páxina para que esta xente poda publicar os seus textos. Son Mingos Rial, María Rial e Octavio Romero. Estou moi agradecida pola súa presencia aquí e tamén por toda a súa axuda durante todo o curso. Tamén, bueno, os meus compañeiros, pero a Ramón tamén, porque o director, claro, quero un bo horario, e as miñas amigas Loli e Maiseva. Despois de todo isto vou empezar a falar, xa dunha vez. Espero ser breve. Eu non traio tamén un papel, pero non pola mesma razón que Mariña, oxalá, é que eu se non teño papel podo estar aquí estas 3 da mañán. Entón, o papel sirve un pouco de limitación. Vou empezar dicindo que con esta frase: lee isto e dame a túa sincera opinión. Esas foron as primeiras palabras que me dixo Xosé Ricardo cando me entregou a súa novela. Ademais, fixo moitísimo fincapé na sinceridade, non?
ao principio quedei un pouco sorprendida de que fixera tanto fincapé na sinceridade. Logo dime conta, claro, como tamén dixo Mariña, que cando se trata dun amigo e dun compañeiro, a obxectividade tambalease. Pero no meu caso, e falando de literatura, eso non existe, porque son inmisericorde. Dame igual. Se a min o libro non me gusta, digo que non. E digo por qué. Podo estar equivocada, evidentemente, pero digo a verdade. Primeiro, por respeto a min mesma, que teño xa moitos anos, pasei moitos anos lendo, e segundo, por respeto á literatura. Vou poñer as gafas. Ben, con todo isto quero decir que non teño ningún inconvinte, nin fago ningún esforzo por separar o que é a amizade, o cariño, co que é a realidade. Aínda así, como pensaba Plinio, non hai ningún libro malo. Eu seino, pero hai libros que non conmoven e que caen. Chegar á idade que xa teño eu, pódese decir, hasta aquí cheguei, non leo máis, non? Sempre lle digo aos meus alumnos, hai que ser heterodoxos, pero antes hai que ser ortodoxos. Para criticar algo, antes hai que coñecelo. Pois ben, para rematar a novela, eu lle contestei a Xosé con unha palabra tamén, con un adxetivo. Díxenlle, estou asombrada. E asombrada dende o punto de vista etimolóxico. Vanme permitir, porque claro, o latín sempre sae por algún lado. Ab sub umbra, alonxada da sombra. A novela sacoume da sombra para levarme ao sol, pero meteme outra vez en unha sombra que non sei se é máis oscura, máis profunda, pero é unha sombra. Estou desacougada ca novela, francamente, moi desacougada. Pero vou seguir, non estou desanimando. Todo o contrario. Forme contido revolvéronme o espírito. Dende o punto de vista formal, para min é unha obra impecable. O ritmo, a acción, a linguaxe, aparentemente sinxela para definir cuestións e situacións que son realmente complexas e incluso contradictorias, a introdución das citas xustas nos momentos xustos, xusto tamén cando o lector imperceptiblemente as bota en falta, están aí esas citas e diste que ben posta está, porque iso non é doado. As referencias tan oportunas, incluso eu diría necesarias, que non só ilustran os sentimentos dos personaxes, senón que tamén os definen. A min encántame a música, e a música xa asoma no título. Un verso dunha cantiga, bótame deste mar fora. Da que eu só sabía un refrán que me contou moitas veces meu pai, e segurísimo que vostedes o saben tamén. O que pasou a Marola, pasou a mar toda. A cantiga, que se repite varias veces ao longo do relato, inquietoume moitísimo dende o principio. Rema, barqueiriño, rema pola beira da maroa. Rema, barqueiriño, rema, bótame deste mar fora. E agora xa estou no contido. Cal é o mar? Cal é ese mar? Cada quen terá o seu. Isto fíxome pensar nunha frase do meu admirado Oscar Wilde, que di: somos nuestro propio demonio e hacemos deste mundo nuestro propio infierno. Convencida como estou do principio filosófico de que a realidade é como cada quen a enuncia, todo o que acontece na novela corrobórame esa premisa. Os personaxes son, por un lado, víctimas e polo outro representantes desta filosofía da vida. Eles escollen o seu paso por aquí e arrastran ao lector, coidado, arrastran ao lector a errar polo mundo da complexidade, contradición, dúbida, perplexidade e incluso absurdo. Non vou contar o argumento, non teman, pero non podo deixar de falar de Alberte, un profesor acomodado que dá clase catedrático de literatura nun instituto da Coruña, que desanimado, en un momento vital desacougado,
non entendo moi ben por qué, é un progre desconvencido, decide vir á vila, a Rianxo, e pide ni máis ni menos que o Instituto Mellor de Galicia, o noso IES Félix Muriel. Ven aquí de profesor, ca súa complexidade, enamórase dunha rianxeira chamada Helena. Non vou contar argumento, son pinceladas, non mercan o libro vale a pena, moito a pena. Helena é unha rianxeira de pro, e cando digo de pro, refírome á idiosincrasia, que representa a idiosincrasia de Rianxo. Eu, como dixo Ricardo, son de Padrón. A pesar de que estamos al ladiño prácticamente, somos moi diferentes. Helena é unha rianxeira, como as súas amigas. Moi complexa. Para mí é un personaxe moi complexo. Creo incluso, sempre facendo fincapé en que é unha visión absolutamente persoal, claro está, que o desacougo que ten Helena, a complexidade, a conflictividade que ten Helena é unha posición vital máis que unha posición erudita como quizáis sexa a do profesor, que é víctima, e perdón por este adxetivo, pero ese profesor que ven aquí, eu creo que é víctima das súas lecturas. Leu tanta filosofía que ves un pouco na obriga de ser como eses referentes o que ele invoca. Helena non. Helena é a vida, é a pura vida. Ven dunha vida dura, e a súa complexidade ven de aí. É vital, é intuitiva. Non é, se me permiten o adxetivo, tan erudita como a de Alberte. Os demais personaxes, que eu vou chamar actantes, teñen que estar ali para aportar cordura e sentido ás accións. Sara e Teresa, outras dúas rianxeiras de pro, que podo recoñecer en calqueira, tan distintas e tan iguais. Xan, o amigo fiel, que está a anos luz intelectual e culturalmente do profesor, e, sen embargo, o profesor fíase dos seus consellos ciegamente. E Vicente, o discreto camareiro confidente, incluso un tal Rubén. Este Rubén deixoume abraiada, eu quería saber quen era porque estou seguro de que existe. O triunfador, non é rianxeiro, entendín, que sen querer vai xogar un papel decisivo na trama. É imposible deixar atrás, e agora sí, que o digo de corazón, o que non me quera creer dame igual, pero é de corazón, ao pobo de Rianxo, que cheguei a amar e odiar á vez ao longo da novela. Evocoume un Macondo real. Recibe o forasteiro en plena festa da Guadalupe, con un estruendo de cores e de risas, e de xente bébeda e de alegría, pero acompaño ao longo dun outono e un inverno chuvioso, eu diría que monótono e hasta melancólico. Dá a impresión de que a meteoroloxía desempeña unha función que va moito máis alá da atmosfera, da climatoloxía, o vento, a chouva, os lóstregos. Rianxo é o pobo que sempre está, espera, comprende, relativiza, como sabios filósofos, amigos do meu colega Xosé. Rianxo lémbrame o xiro imperturbable do universo, onde as accións humanas trascenden o absurdo e o incomprensible, facendo todo máis pequeno e coyuntural. Rianxo, escenario e protagonista para min. Axudoume a entender esa sensación de desacougo e desamparo na que me deixaron Helena, Alberte, Xan, o mar, a choiva, cos que en algún momento me identifiquei. Dúas cousas máis, dúas. A música, con maiúsculas, pareceume fundamental na obra. Dende a cantiga interpretada magistralmente por Amancio Prada, Rema, Barqueiriño, Rema, e o que eu chamo verso estrela, repetido como un mantra do que penso apropiarme, bótame deste mar fora. A referencia a I Love You Porgy de La Fitzgerald, que está moi ben, gustoume moito, sobre todo, Salarán, preferida da parella, dos seres tan iguais e tan diferentes. Todo está onde debe ir. As palabras dos clásicos, outra vez teño que aludir a eles,
atribuídas a moitos, dende Plinio, Séneca, Heródoto, foron rigorosamente entendidas e aplicadas, Xosé, rigorosamente. É dicir, rem tene verba sequentur, que quere decir, ti ten presente o que queres decir, que despois as palabras xa flúen soas. É certo. Aquí cumpliuse. De novo, Xosé foi quen de levar á práctica algo que os máis dos escritores postergan o plano teórico. Saber empezar. E digo a primeira frase. Al verte desanimado, aparcou na praza de Castelao. É saber rematar. E digo a última frase. Salaram, salaram. É melancólico, pero non esquezamos que a melancolía é a parte alegre da tristura. Cun final que algúns lectores cos que falei consideran aberto. Para min, a lectura desta novela foi unha catarse. E, paradóxicamente, lembrando as palabras de Lovecraft, que é outro autor que a min me encanta, de finales do século XIX, principios do XX, é autor de relatos moi curtiños de terror. Di, la negrura era demasiado densa para descubrir la fuente de mi alarma. Rememorei unha época dourada, que eu xa tiña esquecida. Experimentei sentimentos descoñecidos e, sobre todo, comprendín un pouco máis aos outros. E o máis difícil, a min mesma. Moitas gracias. De preguntas. Sí. Gracias. Moitas gracias. Outra pequena puntualización tamén de Marco, máis que de meterme dentro da novela. A primeira era sobre que me interesaba sobre o intercambio de roles, de xénero. Creo que é importante para situar o lector. E a segunda é tamén, insisto, de Marco, recordar que, desde o meu punto de vista, hai dous tipos de lectores. O lector que lee, sempre comento porque me parece moi importante, o lector que lee para sentirse mellor persona, que é o lector que a mí non me interesa, o lector que lee de forma edificante, o lector que necesita identificarse cos personaxes, que os personaxes de alguna forma refliten as súas inquietudes, a súa forma de pensar, a súa forma de ver o mundo, e así sentirse de alguna forma cómodo, estable. Ese é un lector que a mí non me interesa. E hai outro tipo de lector que lee para sentirse peor persona. Porque todos somos peores personas do que realmente pensamos. Ese, por menos, é o meu punto de vista. Creo que Ana incideu moi ben nese desacougo, non? Nesa heterodoxia que un pouco intenta marcar a novela. O que intenta marcar a novela, e eu creo que o que debe facer a filosofía, a literatura, debería facer a política, pero é todo o contrario. O que debe facer é romper os esquemas. Sí, eu sempre lle digo aos alumnos que cando esteades nun ámbito no que todo vai cómodo, no que todo vai fluido, sospeitade de que alguén vos está manipulando. Entón, é habitual, desde o meu punto de vista, en moitos escritores, que xa é triste nun intelectual ou nun escritor, que escriba para que o lector se sinta cómodo. Eu, desde logo, escribo para outra cousa, escribo para que o lector se sinta incómodo, para que prefiro arriscarme a pecar de ou a ser acusado de, pero provocar certa incomodidade intelectual, sensitiva, emocional no lector, que o lector teña un personaxe que se identifica porque coincide cos seus parámetros emocionais, intelectuais ou ideolóxicos. Simplemente quería decir eso. Se alguén quere facer algunha pregunta ao escritor acerca da obra, xa deben estar cansos, pois poden. Agora é o momento, senón hai que calar para sempre xa. Alguén querería facer algunha intervención? Estás pensando xa no próximo libro? Estou pensando... Nun próximo. Decíame outro día, Adolfo, que fago libros como churros, non? Por unha entrevista que fixen na Voz de Galicia. Teño un libro xa rematado. A ver, esta novela empecé hai 10 anos. Está rematada desde hai prácticamente 2.
Empecé a escribila un pouco como un reto para escribir unha novela e, de feito, non pensaba publicala, non era a miña idea publicala, hasta que insistiu moito Antón Ribeiro Coello, porque a leu e lle gustou moito. E esa foi un pouco a idea. Por eso, a veces, sorprende ao mellor, digo, pois xa teño un libro que me afectou a Editorial Xerais, un libro que, en principio, pasa que afectou no Editorial Xerais, pero sin data. Eso pode ser publicado ou non publicado. Pero está afectado pola Editorial Xerais e é un libro do que eu teño especialmente cariño, porque é un libro de relatos filosóficos, e sempre digo filosóficos para asustar e, de seguido, humorísticos. Filosófico-humorísticos, que é un estilo que a mí me gusta moito e, en principio, está xa publicado. E agora estou rematando, creo que vou a rematar este verán, pois unha biografía sobre Manuel Antonio, que tiña moito interés tamén, era un personaxe que sempre me chamou moito a atención, e creo que podo chegar a rematalo este verán, ainda que iso é moito aventurar. Entón, é posible que vos volva a dar a lata nunha feira do libro próxima. Eu teño unha pregunta, e xa remato. Como sabedes, a traxedia grega é como un agón, é como un combate entre os persoaxes, non? Eu aquí vin combate. Entón, quero preguntar a Xosé, primeiro doulle a miña opinión, eu creo que non gañou ninguén, pero vin o combate claramente, entre Helena e Alberte. Non gañou ninguén. Co cal penso que o final é aberto. E, a máis, dame a impresión, posiblemente equivocada, estea, de que é facilísimo imaginarse eso nunha película, facer é unha acción tan que se desencadena con tanto dinamismo, que me dá a impresión de que se pode facer unha película. A ver, aquí, en Rianxo hai moito artista. Miña pregunta é realmente, é un agón? Quen gaña, quen perde? Queda partida en tablas ou non hai partida? Pregunta complicada. A ver, é unha historia de amor. Se é unha historia de amor, ten que ser un combate. Calquera persona que estivera enamorada sabe que estar enamorado é un combate. É dicir, o amor como fluidez, como algo pacífico, como algo diluído, non é amor, desde o meu punto de vista, non? E é un combate no que no amor non se gana nunca ni se perde. É dicir, chamarlle derrota que che abandonen, ou iso pode ser unha victoria, chamarlle derrota que ti deis ou victoria que ti deis a outra persona, podemos decir que perden os dous ou que ganan os dous. A vida consiste precisamente neso, non? A vida consiste en que aprendemos dos erros, aprendemos das equivocacións e que non hai máis forma de vivir que un combate. Eso do pacifismo, desde o meu punto de vista, é un idealismo absurdo. A min, un pouco relacionado con isto, sempre cando me preguntan, a veces digo que significa ser optimista e que significa ser pesimista, que está un pouco relacionado con isto, non? Que son conceptos que, desde o meu punto de vista, non son aplicables ao amor, o optimismo e o pesimismo. Pero a veces digo que unha persona que pensa que todo lle vai a ir ben na vida é unha persona incauta, inxenua, un pánfilo, utilizando un pouco unha expresión que seguro que lle gusta a Ana. Unha persona optimista, desde o meu punto de vista, cando sabe que as cousas lle van a ir mal e, a pesar disso, pode ser feliz. Eso é un pouco no que consiste vivir, non? É dicir, a non ser que eso para a maioría das persoas, non? Sabemos que vai haber moitos conflitos, moitos problemas, que sempre que vivimos na derrota permanente, pero que, a pesar disso, podemos ser felices. Eu creo que esa é a mellor forma de enfocar as cousas. A mí unha frase que me gusta moito, como a historia de amor, e creo que define moi ben ese combate, non? Eu non recordo agora en que novela ou onde o leín ou que yo oín, unha persona que decía a parella: tú no eres mi media naranja, eres mi exprimidor. Eu creo que o amor, tanto para o dominante como para o dominado, porque a veces hai relaciones de dominante en dominado, nos dous casos, e este é o caso de Alberte, os dous son exprimidores. Non vamos a insistir, os dous son exprimidores, non medias laranxas. E a pesar de todo, Eva sigue se rindo, bueno. Pero, Madalena, creo que quería decir... Sí, era eso, hai unhas preguntas. Bueno, eu sobre esa última cita que dixestes que o que queres dicir unha cousa que, ves, xa non me sale, que os pode dicir que lle sale, non? Que lle sale. Eu sei o que quero dicir, pero non vai a salir. Eu li na novela, e a novela é estupenda. Encantoume. Tuve uns días que non pude leela, e polas noites facía o imposible por poder ler 2 ou 3 páxinas. Eu sei dixe ao profesor que
non sei como te con tantos anos sin publicar, porque é excelente. É unha novela magistral. A mí enganchoume tanto que, como te digo, eu era incapaz de pasar uns días sin poder ler, ainda que non fosen as 5 páxinas. Eu xa conocía como escribía José Ricardo, porque estuve ler o libro de Faustino. De Dan Faustino, xa me enganchou, encantou. Pero esta novela é unha novela que mereces ser creída, e vas a todos os que non a conocen que a lean porque é estupenda. Simplemente darse má boa, porque escribes de maravilla. Nada máis. Vou a decir outra vez o que dixen na presentación de hai un mes. A veces tamén pregúntame para que serve escribir. E eu digo que sempre recordo que ir á estación espacial, si hai quen paga 1 millón de euros, 2 millóns de euros por ir á estación espacial a estar en estado de ingravidez, non? Levitando. Para que serve escribir? Para vir aquí ao teu povo un día como hoxe e que, bueno, que os meus veciños escoiten estas maravillas que ten de min e que me vexan levitar gratuitamente. Gracias. Bueno, pois se non hai máis preguntas, xa rematamos o acto. Mentras nos imos xa nos imos, a min ocorreuseme poñer, mentras nos imos, que non quero xa dar máis a lata aquí, a cantiga de Amancio Prada, porque creo xa todos coñecen, bueno, todos coñecen, non vou intentalos de tú, a Amancio Prada, o sentimento, e creo que a esencia da novela, a ver se vostede está de acordo, está aí. Cando vin a cantiga, dixen, esta é a novela de Xosé Ricardo. Entón teño aquí, encontreina. A ver se dou con ela. Dou, que xa me teño todo preparado. Nos podemos marchar, Buenísimo. Sí. El alcalde quiere hablar. Perdón. Moi breve. Pero como hago? Unha pequena puntualización que teño que facela. Esta é a música da novela sin ningún tipo de dúbidas. Pero os personaxes bailan o cancán, é máis dinámica. Bueno, moi brevemente, para pechar e xustificar que este aquí na mesa, senón non pintaba absolutamente nada, e dar nada, só quería agradecer evidentemente a presenza de todos. Eu son máis de Plinio e máis dos que din, eu valoro moitísimo que se fagan libros. Eu non son un lector tampouco crítico, vexo, bueno, teñolle moitísimo respeto, un fondo respeto a toda a xente que escribe. Se ademais escribe ben, sodes quen os críticos, os que tedes esa capacidade de ser críticos, de indagar nos interiores dos libros, pois mellor. Pero eu xa valoro o mero feito de sacar un libro hoxe en día, para min é heroico. Xosé Ricardo, ademais, leva unha traxectoria, cando falaba de churros, falaba en bo plan, no sentido de que, efectivamente, encontrarte cun autor, despois dun volume de relatos hai X anos, unha biografía como é a do Evanxeo Bufo de Faustino, que saca unha novela, que de repente xa anticipa nunha entrevista que lle fan de que saca un libro de relatos filosóficos e que aínda está preparando unha biografía sobre Manuel Antonio, pois a verdade é que estamos diante dun autor non que saque libros como churros, vou ser máis académico aquí que estamos, máis prolífico, que queda máis fino, pero que sí que din da inmensa capacidade de traballo. Con Xosé Ricardo, ademais, todos os libros, non?
versan sobre Rianxo. Entón nos axudan, desde a súa capacidade crítica e filosófica, ese indagar, axudan a ver Rianxo, a velo dunha maneira de máis crítica. El sempre, pois, efectivamente, como profesor de filosofía, sirve para manter unha certa distancia, pero sempre transmite cariño, sempre transmite amor. Por moito que critique, ao final sempre queda un pouso donde dis, bueno, aínda que o este criticando, é de admirar o que sae de Rianxo, é de admirar as cousas que nos escribe, non? E logo ten unha componente fundamental, non? Aquí temos a sorte de ter aos grandes, non? A Manuel Antonio, Castelao, Rafael Dieste, Faustino Rei Romero, Brea Segade. Iso é pasado. Fai falta presente, fai falta futuro. E, de alguna maneira, Xosé Ricardo permite, eu non vou entrar se formará parte dese ecos, xa se verá máis para diante ou haberá que ver, pero sí que permite ver esa continuidade, ese futuro literario de Rianxo, do noso concello, da nosa vila. Entón, por iso é importantísimo a súa presenza, a súa escrita, o seu traballo nesas fases. Algún outro tamén está axudando, pero é fundamental para que esta vila, este concello, teña ese futuro mellor, non? Entón, nese sentido, é absolutamente fundamental a presenza, a escrita, o ánimo de Xosé Ricardo en intervir. Por iso é importante, porque nos dá continuidade e dá sentido a que haxa uns petrucios da nosa literatura, pero tamén dá sentido a que falemos dun presente, sobre todo dun futuro da escrita. Entón, nese senso, é importante o seu labor de escritor, o seu labor de biógrafo, o seu labor de docente, como da Ana Rivas, como a súa irmá tamén, Marina, tamén cos seus traballos que arredor da poesía, e por iso son fundamentais, porque permiten falar dun Rianxo literario non só en clave pasado, sino que, sobre todo, en clave presente e en clave futuro. E non quería dicir máis nada máis. Gracias.